por favor, arrimádevos para a esquerda. Compañeiras e compañeiros, como podedes comprobar, a folga de hoxe foi un auténtico éxito. Moitas grazas a todas e a todos. Que contenten, que somos máis de 100. Que contenten, que somos máis de 100. Folga no ensino. Folga. O profesorado segue exixindo a retirada desta orde e o mantemento e o cumprimento do acordo de 8 de xuño de 2007 sobre a xornada de traballo do profesorado do Corpo de Mestres, que a Consellería rompe de xeito unilateral e negándose a calquera negociación. Respecto disto, queremos lembrar que o acordo de 8 de xuño foi subscrito pola Administración e a totalidade das organizacións sindicais integrantes da mesa sectorial naquel momento. Por tanto, contou co acordo unánime das partes negociadoras que entenderon a necesidade de reducir o horario lectivo do profesorado do Corpo de Mestres de 25 a 21 horas lectivas, destinando estas 4 horas, ademais de a titoría cos pais e nais, a realización das dinamizacións da biblioteca, recursos TIC, convivencia escolar, mellora da calidade educativa e dinamización de programas internacionais, etc. O deterioro da calidade do ensino, a atención á diversidade verase resentida e destruirase o emprego. Só en primaria e infantil suprimíronse uns 1000 postos de profesorado e deixaron de nomearse case 800 profesores e profesoras necesarios para manter os canos de persoal dos centros. O vindeiro día 14 comprobaremos tamén a perda de postos de traballo en secundaria. Non nos recortes en educación, non nos recortes en educación. O profesorado xa se nos impuxeron varias medidas de eficiencia, como foi a reducción dos nosos salarios en máis do 7% e a restricción do acceso á formación, a eliminación de diferentes modalidades de licenzas por estudio, eliminación da matrícula gratuita na universidade, etc. Obrígasenos a desempeñar todo tipo de funcións acometidos. A nosa multifuncionalidade vese acrecentada cunha nova responsabilidade como é a da custodia do alumnado, a chegada e saída do transporte. Saiba, señor conselleiro, que o profesorado galego considérase agredido por este atropelo contra os profesionais do ensino público e sentímonos insultados pola súa negativa a entrevistarse coa mesa sectorial cando así o requiriu o pasado 21 de xuño. Xa tiña pouco, ven de perder todo o seu crédito como conselleiro. Con este proceder e estes ataques ao ensino público, o mellor servicio que lle pode facer a educación galega é dimitir. Seguiremos mobilizando con outra folga xeral o día 27 de setembro. Consellería de que está facendo unha xestión eficaz que non vai repercutir no alumnado, é dicir, que nos vai poñer o profesorado a traballar sin que se resinta a calidade educativa. O que estamos vivindo no día a día dos centros é que se está producindo un recorte de apoios, de desdobres, de agrupamentos flexibles que inciden directamente no alumnado que máis dificultades
dificultades ten. É dicir, este recorte, quen o paga en última instancia é o alumnado. A folga está motivada, como é sabido, por unha norma que a Administración aplicou de maneira unilateral, ampliando a nosa xornada lectiva e obrigando ao profesorado a facer cometidos que non son propios da súa función docente. En todo caso, a cidadanía debe saber que estas medidas totalmente regresivas teñen un objetivo claro que é destruir o ensino público, decrecer os medios nos propios centros para non facilitar un ensino de calidade. Desde o STEGA estamos nesta manifestación non polas legítimas reivindicacións laborais, que tamén poderíamos defendela. Evidentemente non se trata dunha manifestación corporativista, trátase dunha manifestación e dunha folga en defensa da calidade do ensino público, que pasa necesariamente porque os cadros de persoal nos centros abonde para facer agrupamentos flexibles, desdobles, reforzos, todas aquelas medidas de atención á diversidade que garanten que o sistema educativo este ao servizo do que debe estar, que é a equidade, é dicir, paliar as desigualdades sociais de partida do alumnado. Niso é no que está recortando fundamentalmente este goberno. Estamos ante unha posición da Consellería de Educación que pretende reforzar o ensino privado concertado, desviar máis diñeiro cara a ese tipo de centros en detrimento do ensino público. Esta manifestación foi un rotundo éxito, habida conta de que é un día de folga, é dicir, que hoxe non é o mesmo que o día 9. Hoxe a xente que está aquí foi a folga e, por tanto, perde un día de salario nunha situación de crise moi importante na que en moitas familias o único salario que entra é o de docente que está en folga. Por lo tanto, é un éxito rotundo que aumenta o número de manifestantes do pasado día 9 e a participación na folga tamén é un éxito rotundo porque está rondando cerca do 75%. Por lo tanto, esta é unha señal inequívoca de todo o colectivo docente que lle dice ao conselleiro que basta xa de recortes. Podemos afirmar, sin temor a equivocarnos, xa con números reais encima da mesa, que o recorte é de cerca de 1000 docentes con respecto ao ano pasado. Houve 1400 xubilacións e únicamente se repuxeron 256 prazas na oferta de emprego público e traballan 184 interinos máis. Estes dous datos da reposición son os que dá a Consellería, por lo tanto non poderá negarlos neste momento. E o dato de 2.400 xubilados se deu na mesa historial por parte da Administración Educativa. Os centros neste momento teñen menos profesores que tiñan o curso pasado, a pesar de ter máis alumno. Sobre todo vai repercutir nos programas de reforzo, de apoio a aqueles rapaces que teñen máis necesidades e, por tanto, a escola pública non poderá cumplir o seu objetivo principal, que é ser garante do equilibrio e para impedir a desigualdade social. Está poñendo o ensino público na picota diante dos cidadáns e dos pais, facendo un montón de recortes que teñen consecuencias na calidade do ensino e incrementando tamén o horario dos profesores e asignándolle funcións que non lle corresponde, non? E sobre todo o que hai nesta manifestación e en toda a xente que estamos aquí é unha aposta definitiva e fundamental polo ensino público. O que están facendo con o ensino público é, pois digamos, denigrante. Están botándonos todo encima, cargándonos de horario, facéndonos facer funcións que non nos corresponden, ou sea que se está metendo moitísimo connosco todo a favor de privatizar o ensino público. Porque entendo que os profesores nos están utilizando, a Administración, a Consellería en este caso, para deslegitimar o noso traballo e para facer recortes na educación pública. Se nos está acusando de que traballamos pouco, de que cobramos moito, e teño que decir a xente que nos está vendo que eu estou aquí como profesor, pero estou tamén como pai, e entendo que os perxudicados de todos estos recortes na educación van a ser os nenos, van a ser os estudiantes, e entonces entendo que é perjudicial utilizarnos como cabezas de truco para recortar na educación.